Trátase de outra iniciativa Cartón Pedra para vir aquí, fichar e sacar o trámite. Se sai un titular na prensa, pois moito mellor. Non trae nada novo, non aporta nada novo, non concreta absolutamente nada. E para solventar esa situación e para que este debate sirva para algo, nós, igual que o Partido Socialista, tamén propoñemos unha serie de emendas de engádega en función da resolución final que faga o Partido Popular, pois votaremos favorablemente, ou se non nos absteremos, porque evidentemente non imos a participar de paripés. Por lo tanto, se ao final hai unhas transaccións onde ten contido máis concreto, onde podemos sacar algo novo que non xa este orzamentado e que non sexa genérico, pois nos poderemos votar favorablemente. Nos parece fantásticas as emendas tamén do PSDG co das rutas protegidas. Creemos que é unha moi boa proposta e que, por suposto, conteña memorias de tráfico firmes, nas memorias de tráfico firmes que conteña o transporte en bicicleta, porque temos o exemplo da 308, que isto tamén nos dá, que falaremos a continuación, tamén nos dá moi pouca confianza en que esta iniciativa sirva para algo, porque no 308 vemos como non se contén, sendo unha ruta protegida para ciclistas, pois non contén nas súas memorias, non contén a circulación ciclista. Por lo tanto, pois dificilmente se poderán buscar poñer solucións cando non se contempla a utilización da bicicleta. Decía a voceira do Partido Popular que íbamos a poñer en cuestión esta iniciativa, evidentemente, e engade que calquera cousa é pouco para salvar vidas. Eu coido que con esta cuestión hai que ser un pouquiño máis serios, e dende logo que aprobar esta proposta que se trae o Partido Popular non salva ningunha vida. Eu creo que con este tipo de temas hai que ser un pouquiño máis serios e non falar con esta lixeireza e facer estes discursos, sobre todo cando se trae unha iniciativa destas características. Eu penso que hai que ter un pouco máis de seriedade nese sentido. A Xunta de Galicia non ten competencias sobre o tráfico. Coñecemos cales son os principais problemas que hai, os principais problemas que nos atopamos para garantir a seguranza da ciudadanía nas vías, e onde ten que actuar, evidentemente, son as vías. Nas vías é preciso acometer a educación das sinalizades e limitacións de velocidades en función da sección da vía. Temos moitísimas estradas que teñen unha consideración de estrada convencional cando o crecemento das vilas e o crecemento urbanístico e a nova situación non ten nada que ver con ese tipo de vía, o cal crea moita inseguranza por distintas cuestións. Como lles digo, vendo o que están facendo co 308, vendo cales son as súas propostas de carrís bici, pois evidentemente nunha proposta xenérica entendemos que non a podemos apoiar, e por eso concretamos. Temos unha serie de enmendas, son algunhas delas as temos traído en outras ocasións, entendemos que son importantes para estes colectivos vulnerables. A creación de rondas urbanas nas vías onde hai unha intensidade de vehículos superior a 10.000 vehículos diarios, e que a voceira do Partido Popular volverá a decir que eso non acepta porque estamos en contra da 57, un argumento con moitísimo criterio e moitísima contundencia, e donde non se justifica económicamente pois facer medidas de caudal de tráfico e reducir a velocidade de 30 onde se preciso. En segundo lugar, o mantemento e creación de beiravías transitables con a sección dun 1,5 metros, unha das principais actuacións para mellorar a seguridade e para fomentar tamén a mobilidade ciclista, fundamentalmente, pero tamén peonil. Unha terceira que ten que ver coa sinalización referida a distancia lateral mínima nos adiantamentos, as sinalizacións específicas nas rutas protegidas e a adaptación das velocidades máximas nestas rutas en función da realidade da calzada. Hai que adaptala tamén a actualidade. E, por último, unha partida específica, se o Partido Popular acepta algunha destas emendas, pois unha partida específica que vaya para estas cuestións. Creo que os datos de sinistralidade en Galicia son suficientemente alarmantes como para tomarse máis en serio este tema, non vir con iniciativas de cartón pedra. Creemos que non se deben utilizar cuestións que teñen que ver con a seguranza viaria para vir a fichar. Por la nosa banda, máis nada.